Vale, pues buenos días, Emilio. Cuando quieras empezamos con la rueda de prensa de Kevin Presa. Bo día, que un saúdo. Bueno, 16 partidos, dos últimos 16, dous derrotas solamente, xa levades 11 puntos fora do Anxo Carro, segunda victoria consecutiva, dominades varios registros, non somente o combinativo, sino tamén outros diferentes, directo, contraataque. Bueno, está o equipo medrando ou está o equipo no mellor momento do que vai de temporada? Bos días. Sí, o certo é que o equipo pois cada vez vai se atopando millor, vese na xeira de resultados que levamos. Fora da casa estamos conseguindo vitorias que estaba a custarnos un pouco ao principio. Agora o que temos que facer é seguir medrando. Non temos que conformarnos co que temos, senón que o equipo ten que mellorar, ten que seguir asimilando rexistros, ten que seguir mellorando as cousas que xa saben ben. Bueno, esta é a liña que temos que seguir. Bueno, gañaxedes en Carballiño nun campo blando e pesado, estaba aínda pior o Román Suárez Puerta. Isto quere decir que xa dominades varios estilos de xogo físico, fútbol de contacto, duelos, reseites, caídas, segundas xogadas, diferente o xogo combinativo que tedes por patrón principal, digamos. Sí, iso amosa a capacidade de adaptación que ten este equipo. Sobre todo os equipos de Iago destacan por o xogo combinativo, por ter moita posesión de balón. Mira, dicíamos que non conseguíamos gañar fora da casa e xusto conseguimos en dous campos no que o estilo de xogo tes que adaptalo, é diferente ao que temos acostumbrados a facer. Iso creo que é bo. Temos que fortalecelo porque imos ter situacións nos que quizá non teñamos a oportunidade de combinar tanto e quizá teñamos que xogar máis directo ou máis por fora. O equipo amosa que pode facelo. Nos xa estades preto da promoción de ascenso, Kevin, que era o objetivo, non? Pensar por estar aí. Sí, a ver, o equipo, o seu objetivo é estar o máis arriba posible. Obviamente gustaríanos estar nesas posicións que dan dereito a xogar o playoff, pero bueno, dende o principio tamén falamos de que isto era un proxecto, que éramos moitos novos, que había que ir adaptándose, que había que ir construindo, e bueno, os resultados agora están chegando e estamos preto de meternos nesas posicións de privilexio. Obviamente pois queremos pelexar por iso, por conseguilo. Bueno, podes dicir que o Tenerife vai fora de concurso xa, pero a partir do Celta Fortuna todo completamente aberto. Sí, está moi igualado, pero xa non só nestas posicións de arriba. Creo que toda a Liga ten unha igualdade máxima. Gañas un dos partidos e parece que estás arriba, e perdes un ou dous e meteste abaixo, non? Amosa a igualdade que hai, nós o que temos que pensar é no noso, conseguir os 3 puntos ou pelexar por eles cada fin de semana, e co tempo pois xa veremos onde nos pon a Liga os resultados. Ben, a Deportiva Ponferradina, que a priori estaba chamado a loitar, a pelexar tamén por esas primeiras plazas, chegou Medinazzi, costoulle os primeiros 5 partidos, pero xa leva 3 victorias consecutivas con médico Pablo Lago. Que coñeces do actual equipo berciano, Kevin? Bueno, sabemos que é un equipo que sobre todo cerra moito por dentro, que vai pornos as cousas moi difíciles. Intuímos que van intentar buscarnos a contra ou, bueno, pornos sobre todo difícil o noso forte, non? Que é o ter o balón, quizá pois facer que o ritmo sexa máis lento, pero bueno, isto é unha suposición. Logo chega o fin de semana, chega o partido e pode cambiar, como tamén podemos cambiar nós. Entón, bueno, eu creo que o importante é que estamos preparados para adaptarnos á situación que se nos presente, e bueno, a ver
que tal se dá e sobre todo, pois, oxalá ter os 3 puntos na casa. Os queren construir o equipo dende atrás, o conxunto de Medinati, de feito, nos últimos 3 partidos que gañou, somente encaixou un gol. Sí, cando unha liga atópase tan igualada como está esta, pois a fortaleza defensiva ou non encaixar, pois é unha fortaleza moi grande, é algo que acércate a conseguir a victoria e logo, pois, calquer equipo ten poder ofensivo para facer gol nesa categoría, entón, bueno, pois esa é unha fortaleza que teñen eles, creo que nós tamén temos esa fortaleza que tampouco é moi doado facernos gol e, bueno, oxalá pois o partido caia do noso lado e, como dixen antes, que levemos os 3 puntos. Bueno, como ves a adaptación dos novos fichaxes, as novas incorporacións do equipo? Ben, son xogadores que ao final pois a idea que teñen de xogo tamén é moi similar a que quere o míster, son xogadores que se adaptan moi ben ao que el pide e logo pois sobre todo son boa xente que ao final nun vestuario eu son dos que pensan que por riba de bons xogadores tamén a persoa é moi importante e, bueno, nese sentido estamos moi contentos de telos con nós e eu creo que están totalmente adaptados xa. Ti como interior, tamén como medio centro, posicional, sobre todo nos últimos encontros, atópasche igual, dache igual unha posición que outra, prefires medio centro? Bueno, eu a miña posición preferida é a do 11 inicial, non? É xogar titular. Logo, pois, xa decido o míster. A verdade é que creo que adaptome ben as dúas posicións, as miñas condicións, pois, permíteme xogar tanto nun sitio como noutro e ao final o que trato é de dar o mellor de min e de facer as cousas que pide o míster nas diferentes situacións. Bueno, non teño unha preferencia, digamos. Bueno, na época de segunda división, un director deportivo comentoume: quero fichar a Kevin Presa por riba de todo porque o máis parecido é un xogador moi similar a Fernando Seoane. Coido que foi cando ti te foras a Murcia, ou Can Murcia. Ao final non se deu, non, evidentemente. Non, é certo que estive moi preto en diferentes ocasións de chegar aquí a Lugo, pero, bueno, como falamos xa hai tempo, non se deu. Este ano, pois, sí que deuse a oportunidade de vir aquí. A verdade é que estou moi contento, estou adaptado á cidade, estou moi ben e, bueno, compararme con Seoane quizá queda un pouco lonxe de momento, pero, bueno, eu o que dixen antes, trato de dar sempre a mellor versión de min cada día, cada encontro e, bueno, ao final aquí estamos para que o clube alcance os obxectivos que se poña. Bueno, domingo non se pode esquecer un clásico dos Ancares, prácticamente que o número 60, foron máis de 250 persoas a apoiaros a Román Suárez Puerta, hubo 4.400 xadeiros o clásico diante do Racing Club Ferrol. Que esperas o domingo do Anxo Carro? Espero que veñan a apoiar o equipo. A afección é parte importante para nós. Sempre o dixen, nos momentos que igual o equipo atópase atascado ou as cousas non saen como quixéramos, pois un cántico de afición, que eles animen, pois dache ese plus, non? Entón, bueno, pois eu espero que a xente acuda e creo que é bonito que a situación na que nos atopamos agora, aí preto de entrar en playoff, e isto é parte de todos, entón, pois conto con un Anxo Carro cun ambiente espectacular e coa nosa xente animando. Perfecto. Pues muchas gracias, Emilio. Listo.